vai candidato a converterse nun dos festivais máis top da Galiza. E o ICFEM, Festival Tui Valença, acaba de anunciar o cartaz para a súa 13ª edición. E non, a superstición non se cumpre. Chega cunha proposta moi potente de eventos con recitais de grandes artistas como James Rhodes, Fillas de Cassandra, Antonio Orozco, Rita Roxa, Perico Sambit ou a Orquestra Jazz de Matosiños. O apuntamento que terá lugar do 16 ao 20 de xullo nestes dous municipios que exemplifican as mil maravillas ese nexo cultural entre Galicia e Portugal ofrecerá estes recitais únicos en dous lugares incomparáveis como son a espectacular Alameda de Tui e as súas vistas ao país veciño e a histórica fortaleza de Valença e esa panorámica que ofrece cara a terras galegas. O ICFEM chega, polo tanto, cunha programación sorprendente e diversa que unirá tradición e vanguarda. Haberá encontros profesionais e actividades para todos os públicos que encherán os espacios máis representativos a ambos lados do Miño. Un festival que supera fronteiras e avanza na unidade, na cooperación, na inclusión, na diversidade e na paz tamén a través de música, artes e creatividade. Así mesmo, crearase por primeira vez Novas Ondas Sonoras, un concurso musical con premio de 1.000 euros con unha inscripción que conclúe no día 22. Os abonamentos e as entradas individuais para os concertos están dispoñibles na web oficial do festival. Os menores de 30 anos teñen un 50% de desconto e a entrada é gratuita para os menores de 7 anos. ICFEM, Festival Tui Valença, conta coa colaboración do Ministerio de Cultura de España, a Xunta de Galiza, a Diputación Provincial de Pontevedra, os concellos de Tui e de Valença, a Cámara Municipal, a Fundación La Caixa, BPI e Cervexas Alhambra. Isto é o que escribía Miguel Alonso o 4 de xuño de 2025 co titular de O ICFEM de Tui desvela o seu cartaz con concertos da talla de James Rhodes ou Antonio Orozco. Escribía isto Miguel Alonso para metropolitano.gal. Ola, moi boas, como vai a cousa? Eu son Germán Esteves, xa sabedes, o germano á portuguesa, e aquí estamos nun novo episodio do voso Galiportus, este espazo galaico portugués que hoxe, unha vez máis que nunca, achega as dúas beiras do Miño. Aquí estamos na Radio Ariz, esta Radio Fantástica nos estudios de Centrais con Carlos nos mandos técnicos nese 107.2 de FM, tamén nas plataformas, escoitándonos cando vos pete desde calquera parte do mundo. Sede benvido xa, como dicimos, nesta edición que falamos do ICFEM, deste festival que une as dúas beiras do Miño. Benvidas tamén. Hoxe, como dicimos, temos a oportunidade de falar deste festival e facémolo en primeiro lugar nunha entrevista, unha conversa que tivemos con Andrea González, unha persoa fantástica, organizadora do evento, pianista internacional, profesora e directora do festival desde hai xa 13 anos. Escoitamos a conversa que tiñamos con Andrea González. Estamos con Andrea González, pianista, profesora e tamén membro da Confederación de Juventudes Musicales de España. Benvida, Andrea, como estás? Moi ben, moi contenta de estar con todos vos. Un placer terte aquí no Galiportus, neste espazo galaico portugués, hoxe falando en clave raiano total, aí entre Tui e Valença. Contanos un pouquiño que é isto do ICFEM, para quen non teña boa conta deste festival. Que significa ICFEM e que é o que intenta redescubrir ou mostrar?
Pois nada, o primeiro dicirte que eu sentome moi cómoda na túa radio porque precisamente eu son de fronteira, son de Tui, precisamente pois estou acostumada a levantarme todas as mañáns e ver pola miña ventana a Portugal, sempre está en contacto con Portugal, cos nosos irmáns. E iso é o que pretende o noso festival, transmitir os valores, sobre todo, de unidade, de cohesión, de cooperación, que creo que fai moita falla falar desta idea de unidade, de conectarnos. Somos unha ponte que conecta a España, que conecta a Galicia con Portugal e viceversa, a Portugal con España, a través da linguaxe universal da música e tamén das artes. É o noso lema, dende fai xa 13 anos que comezamos con este festival, entre as dúas cidades, entre a Eurocidade de Tui e Valença, que é conectar as persoas, os territorios, as músicas, as artes a través da música, de concertos de gran calidade, sobre todo transmitir esos valores de unidade. Contanos un pouco quen é Andrea González. Xa sei que non é fácil falar dun mesmo, dunha mesma, e como Andrea, despois da súa traxectoria ligada á música, como chega ese 2013 como tudense, entendo que é aí da zona do Miño, como chega esa idea tamén de darlle contido e de crear este tipo de festival? Pois mira, eu son o primeiro pianista. Dende os 8 anos enamoreime do piano, comecei a facer concertos, concursos e a viaxar bastante gracias ao piano por moitos países. Entón eu dicía, pero se eu vivo nun entorno maravilloso, o máis bonito do mundo, que é Tui e con Valença ao lado. Entón, pareceume que era un lugar idóneo para falar desta riqueza cultural e para mostrar ao mundo a maravilla que temos aquí. E foi xusto no 2012, cando irmanouse Tui con Valença nunha Eurocidade, eu nese momento encontrábame en Milán. Eu estaba acabando os meus estudios na Academia do Teatro da Scala, onde estaba estudiando precisamente xestión musical, xestión cultural, e tamén no Conservatorio Giuseppe Verdi, onde estaba terminando os meus estudios de máster en piano. Cando se irmanaron como Eurocidade, eu falei cos alcaldes e dixen, pero temos que organizar un festival, algo que simbolice este irmanamiento, non? E así foi. Falei cos alcaldes e comezamos con esta iniciativa, xa organizando 10 concertos nas dúas partes, tanto en Tui como en Valença, nos seus lugares patrimoniais, nas igrexas, nas prazas, dándolle vida a través da música, poniendo tantos conciertos en la Eurociudad. Sí. E un pouco desde aquel 2013, cal é o recordo que tes, Andrea, daquelas primeiras edicións do ICFEM, como foi evolucionando un pouco e como chegamos ao día de hoxe? Cal é o balance destes anos todos? Pois teño que dicir que mantemos a mesma esencia, que é a esencia transfronteriza, a idea de os concertos nos dous lados, sempre con artistas de calidade. Teño algo que conto moi poquiño, pero cando comenzamos éramos un festival de teclado, de teclas, por iso do ICFEM, International Keyboard Festival and Masterclass, de keyboard, porque para min era como fundamental que as teclas foran o leitmotiv que conectase a todos os estilos musicais, de maneira que tiñamos jazz, tiñamos electrónica, música clásica, pop, rock, pero sempre cas teclas, porque eran a miña ponte para poder falar de xuntar, os estilos musicais, os gustos, as persoas de diferentes idades, de diferentes características, sempre con esa visión de apertura, de ser unha ponte. Así comezamos. Hoxe xa non falamos tanto das teclas, aínda así que quen mire un pouco a nosa biografía verá que continuamos facendo, que todos os concertos teñen esas teclas, simplemente nos definimos como unha ponte. No noso lema somos ponte aberta a xuntar os países, as persoas, como digo, a través das artes. Cal é o público un pouquiño, o perfil de público que se achega ao ICFEM? Hai máis público galego que está interesado, e tamén se achega ao lado de Valença, hai un público portugués que tamén interesado
cruza a Ponte do Miño. Como vedes un pouco aí esa conexión entre os dous públicos? Hai tamén moito turismo, entendo. Sí, é unha pasada, é que é o sitio idóneo para falar a verdade dese cruce de culturas, porque temos moita xente que cruza a ponte, que ven os concertos tanto do lado español, que vai aos concertos en Valenza, como o contrario, pero tamén temos moitísimos peregrinos, moita xente que se acerca de outros países a coñecer a nosa eurocidade, e, como digo, sobre todo, pois, podes imaginar os peregrinos. Eu recordo estas imaxes que temos na Ponte Internacional, cando a pechamos para facer, pois, como fixemos unha mostra de gastronomía, de artesanía, cando metemos os pianos dentro da ponte ou un desfile de Agatha Ruiz de la Prada, pois todos os peregrinos que van cruzando a ponte, continuando o seu camiño e que se paran tamén a escoitar os nosos concertos. Así que é un lugar de fusión, ¿no? A nosa Eurocidade de Tui Valenza, un lugar onde durante os concertos percíbese un pouco como un lugar un pouco cosmopolita, verdad? A nos a veces algunas personas atrévense a decir que durante esos días somos como o epicentro cultural da Península Ibérica. Bueno, en parte sí que creo que conseguimos facer este punto de encontro internacional, e sobre todo de marca ibérica na Eurocidade. Canta xente se espera, máis ou menos, Andrea? Entendo eu que detrás do teu esforzo espectacular hai tamén un equipo aí traballando ano a ano no festival. Canta xente contades ata quer? Cal é un pouco a repercusión, aínda que non se son, digamos, a cantidade o importante, senón a calidade, mas entendo eu que un pouco cales son esas expectativas, como foi medrando en número tamén o festival e cal é o orzamento co que contades? Pois mira, nós temos escenarios, sobre todo agora temos 2 escenarios identificados, en tanto en Tui como en Valenza, que teñen unha capacidade para unhas 1000 personas. En Valenza incluso podemos chegar a máis, que na Fortaleza de Valenza xa podo dicir que está completamente cheo. As 1000 personas xa chegamos, como podemos ter cabida para máis personas, seguramente que imos abrir o espacio para máis. A nosa expectativa era de 1000, pero xa vemos que imos a ter moitas máis, que con concerto de inauguración, que é unha gala de unha agrupación musical inclusiva que chamase Caixa Son, apoiado por la Fundación La Caixa y BPI, un proxecto transfronterizo, onde, bueno, fago un paréntesis, explicoche un pouquiño sobre este proxecto, claro, que é moi interesante porque é totalmente de carácter transfronteirizo, onde durante todos os luns xuntamos a usuarios de 4 entidades de España, de Galicia, de Portugal, con discapacidade física, mental, personas maiores e refuxiados. Entón, son un grupo de 15 personas que todos os luns, durante todo este ano, estiveron xuntándose para facer un taller musical. Eles non tiñan nin idea de música, pero temos 2 profesoras maravillosas que ensinaronlle música, pero non a solfear e non a tocar un instrumento, sino a expresarse, a expresar as súas capacidades a través da música. E conseguimos facer un colectivo diverso, interxeracional, con capacidades moi diversas. Falamos de persoas con unha discapacidade funcional, con síndrome de Down, persoas que teñen moitos problemas para a fala, e a través da música eles consiguen, pois, transmitir o que sinten. E o máis importante, xerar o seu benestar a través da música. E bueno, temos un colectivo que é maravilloso, que vai a tocar nesa gala de inauguración, xunto con Antonio Orozco, Rita Goxa, que é unha artista moi coñecida en Portugal, que ela tamén participou na Voz Kids. E, bueno, Antonio Orozco, que podo dicir? Creo que o coñecemos todos. E eles 2 van a facer esta colaboración nesta gala que inaugura o festival. En canto a números de persoas, pois, como digo, xa moi satisfeitos, con máis de 1000 persoas que van a asistir a esta inauguración. Tamén un acto moi institucional, iso gustanos, estar arropados por as administracións públicas e tamén polo mundo empresarial privado que acercase ao festival e que realmente sinten este festival como unha marca ibérica e como un proxecto que máis alá do ocio e do entretenimento transmite uns valores moi claves de unión aquí na nosa fronteira.
non sei se respondí a toda a túa pregunta, pero moi satisfeitos cos números que esperamos de expectativas de público, a verdade. E moi satisfeitos, seguro, os nosos ouvintes escoitándote. Falamos de 16 a 20 de xullo, son 5 días de aí de actuacións, efectivamente comentas Antonio Orozco, Rita Roxa, tamén se achega James Rhodes, Millanas, Fillas de Casandra, Perico Sambit e a Orquestra Jazz de Matosiños, co que tivemos tamén oportunidade neste episodio do Galiportus de falar con eles. Non sei se hai algún grupo que che fai especial ilusión polo feito tamén do difícil que foi chegar a eles, ou non sei se algún destes anos pois tamén tiveches esa sensación con algunha outra actuación que se achegou a Eurocidade que dixeches, guau, que espectáculo poder contar con este grupo ou esta actuación aquí. Pois a verdade é que todos os anos son grandes retos. Eu intento facer unha programación que sorprenda, que non sexa común, que non sexa convencional, no sentido que nos últimos anos o gran reto é xuntar no mesmo palco artistas que nunca actuaron xuntos e realmente xuntar artistas dun lado e do outro da península, da raia, do río Miño. Neste sentido, pois, podes imaginar que hai un punto de creatividade, un punto de desafío de falar cos artistas, falar cos seus managers, convencelos para esta aventura no palco. Por exemplo, o ano pasado foi con Salvador Sobral e Marco Mezquida, un concerto maravilloso onde España e Portugal abrazados no escenario. Un concerto que tiña que durar por contrato 1 hora e durou máis de 2, porque estaban pasando de maravilla, así aínda xente o recorda. Outro concerto maravilloso deste tipo de desafíos de unir por primeira vez no palco a un artista español e portugués tamén foi con Mario Lagiña e Chano Domínguez ao piano, eran 2 pianos enfrentados. Recordo que eles chegaron ao Teatro Municipal de Tui, foi unha mágoa porque íbamolo a facer nun espacio ao aire libre na Alameda de Tui, onde me encontro precisamente facendo a entrevista, un espacio precioso que temos as vistas ao río Miño, a ponte, a fortaleza, pero bueno, tivemos choiva e tivemos que levar ao teatro. E recordo a Mario Lagiña e a Chano Domínguez que chegaron ao teatro, saludáronse por primeira vez, tocaron unha peza xuntos de 5 ou 10 minutos e despois foron directos ao concerto. 1 hora e media de concerto sen haber ensaiado, facendo música de jazz improvisada por primeira vez. Era unha linguaxe, un diálogo de comunicación sen haber falado primeiro do que iban a facer. Foi unha maravilla. Un concerto íntimo, pero moi grande, aínda que foi un concerto moi íntimo, porque non estamos falando dun público de 1000 personas, como falábamos antes, pero dunha grandeza artística inolvidable. Como conseguistes, non me resisto a preguntarcho, como conseguistes liberar aí tamén nesas 2 edicións da pandemia, Andrea? Pois nós continuamos facendo concertos, non paramos. Fixemos tamén concertos presenciais, tendo en conta as medidas hixiénico-sanitarias de España e de Portugal. Podes imaginar, nos tiñamos que ter en conta 2 legislacións diferentes, porque os procesos de os accesos non eran as mesmas medidas. Agora xa non o recordo moi ben, pero recordo que se en España era 1,5 metros, pois igual en Portugal eran 2 metros, ou tiñamos peculiaridades, diferencias e as restriccións en Portugal a veces eran máis restrictivas que en España e os prazos eran diferentes porque se te lembras, íanse tomando medidas medidas que iban adaptándose cada poucos días, ¿no? Que iban cambiando constantemente. Entón, para nós, tiñamos que tener en conta a situación dos 2 países, das legislacións dos 2 países. Entón, foi tamén un reto moi grande, pero decidimos continuar e facer os concertos, iso sí, co apoio dos municipios de Tui e Valença, que tamén foron valientes en apoiar o festival. Creo que foi das poucas actividades culturales que tivemos na Eurocidade naquel período. E despois tamén fixemos actividade digital, algún concerto que retransmitimos por streaming.
Tivemos unha colaboración con a Fundación, con a Banca, a Fundación, onde fixemos un proxecto precioso onde os músicos contábanos as súas historias confinados na casa e tocaban música para todos. Era como entrar na casa da xente e escoitalos tamén non solamente as súas historias, sino a súa música. E iso todo está colgado. Ademais, ese ano, ahora que me lembro, foi cando tivemos a Ainhoa Arteta. Viu a Ainhoa Arteta, que igual en outros anos é un pouco máis difícil acceder a ela, e tivemos a gran sorte de eu personalmente fixen unha entrevista no Parador de Tui. Tamén tivemos a Carlos Núñez ese ano. É dicir que, a pesar de todo, foi un ano tamén excelente para o festival e poder seguir ofrecendo cultura. Como, estou acabando xa, Andrea, como lle ves a pinta ao festival para o, digamos, o prazo 5, 10 anos, 2030, 2035? Veste con forza para continuar aí? Cales son os próximos obxectivos despois destas 12, 13 edicións? Que esperamos? Que podemos esperar do ICFEM nos próximos anos? Bueno, eu creo que as cousas perduran cando teñen unha esencia, cando teñen un ADN, cando teñen unha historia que contar e cando cumplen unha necesidade tamén. Eu creo que iso cumpre o festival, por eso auguro que continúe por moitos anos. Non sei se comigo a cabeza ou non, oxalá que sí, porque en parte como a miña pequena criatura, non? Que todos os anos pois tamén ten as súas dificultades de manter ano a ano, encontrar os orzamentos para poder leválo adiante, pero eu creo que cada vez é latente o interese non só das entidades públicas, senón tamén das empresas privadas, porque eu creo que comezan a ver que este festival non é solamente unha maneira de darlle visibilidade ás empresas, sino tamén unha maneira de a súa responsabilidade social corporativa asociala a un festival que cumpre valores reais e demostrables. E yo creo que eso es un poco el objetivo, continuar a ser unha ferramenta ou un festival, un símbolo de unión, nun lugar máxico, único, que non existe noutro lugar, onde temos unha ponte maravillosa, un patrimonio preciosísimo aquí na Eurocidade. Pues estou segura que continuaremos sorprendendo. O nivel musical de España e de Portugal é moi alto. Eu, como presidenta de Juventudes Musicales de España, que levamos 75 anos impulsando o xoven talento de toda España. A través das nosas actividades eu percibo o grandísimo nivel musical que temos no noso país. Polo tanto, creo que non vai ser moi difícil continuar sorprendendo por moitos anos con música de calidade no festival, porque temos moito talento tanto en España como en Portugal. Así que esperamos seguir recibindo tanta boa música, tanta creatividade no ICFEM. Que ya chega, tamén non me podo resistir, aí como pianista de categoría internacional, Andrea, que lle pode achegar o piano ao momento actual da música, porque estamos afeitos a unha chea de festivais do lado galego, do lado portugués, cando chega verán, de todo tipo de xéneros, está moi de moda o mundo, digamos, da música xoven, a fusión. En que lugar deixamos aí o piano? Evidentemente, tú só me vas falar boas cousas do piano, non? Mas en que lugar debe estar? Ou que falta para posicionar o piano no seu lugar real? Bueno, eu creo que o piano é unha ferramenta, eu vexo así tamén como pianista, é o meu medio, é o meu altavoz. O importante non é o piano, é quen está detrás do piano. Quen é o músico que está, por exemplo, imos ter a James Rhodes, que é unha persona que cruza barreiras, vai a tocar música clásica de Chopin, de Brahms, de Beethoven, pero el despois ten un discurso onde fala sobre a defensa en contra dos abusos, de como a música ten un valor de sanar as persoas, non? Quen coñece a James sabe que el ten un discurso
activista neste sentido do valor da música. Entón, creo que a música pois, é un fío conductor. Por exemplo, con Antonio Orozco e a orquesta da agrupación de Caixasón, pois é unha música pois máis comercial, máis actual. Teremos a Perico Sambeat coa Orquesta de Jazz de Matosiño, que tamén terá un piano, pero un concerto de música jazz. Ou, por exemplo, que non falamos sobre Millanas e Fillas de Casandra, que Millanas son... este foi outro dos grandes retos transfronterizos, porque elas nunca actuaron xuntas. Millanas vai a colaborar con, Fillas de Casandra vai a colaborar con 3 temas con Millanas. Millanas é unha artista moi coñecida en Portugal, xove, que fusiona a música portuguesa con música electrónica, moi parecido como fai tamén Fillas de Casandra, e por iso pensei que podían facer un buen tándem, un buen match no palco. O piano tamén vai estar presente, o piano de cola, porque tanto Millanas como Fillas, elas tamén tocan o piano, pero xa ves, nun ámbito pois máis de música tradicional, mezclado con electrónica. E por iso creo que simplemente é un medio, que importa é o artista, o alma que está detrás dándolle vida. Tamén hai un concurso musical, non sei se mo comentaches antes, Novas Ondas Sonoras, un premio aí tamén de 1.000 euros, non? Por primeira vez. Sí, tamén pois queremos impulsar o Xove Talento aos xoves que están estudiando música, tamén de todos os estilos musicais. Temos 6 finalistas, temos dende música clásica, temos un concerto de máis rockero, outro máis de temas comerciales, outro máis de jazz. Bueno, a verdade é que cada grupo é un grupo dun estilo musical diferente, e son pois músicos da contorna, tanto do norte de Portugal como de Galicia, e van a disputar o gran premio de 1.000 euros e actuar no ICFEN Festival Tuibalensa do próximo ano. Que ben. Comentábache tamén nos días previos á nosa entrevista un pouco para contactar con esa outra parte portuguesa que sempre nos gusta aquí no Galiportus, contar coa voz galega e coa voz portuguesa, e decíasme que tú que eras a encargada un pouco de coordinar o festival e de coordinar, pois, sin necesidade de un 50-50 co lado portugués, como encargada un pouco do festival, como galega, como é de difícil chegar aos artistas tamén do lado portugués, sin este cómoda, como é esa relación, como vives esa relación transfronteriza a nivel da xestión e a nivel tamén do que recibes, dese posible cariño que recibes no sur? Pois é unha boísima pregunta esta, porque sempre sentinme moi ben recibida, teño que dicilo. Nunca sentín que fose máis difícil por non ser de Portugal, e iso que eu non falo nin siquiera portugués, eu fago meus esforzos por facer portuñolo a veces, pero bueno, falo galego, falo castellano, hablo mis idiomas, e sempre sentinme moi ben acollida, e teño que dicir que a verdade que o festival ten unha moi boa cobertura mediática, tanto en España como en Portugal, e Portugal sempre sentimos un moi buen apoio de poder estar na RTP, nos platós de televisión, sempre todos os anos dando unha boa divulgación, os artistas, por suposto, tamén acollendo ben a recepción coas administracións públicas. Quizás aí precisamos un poquinho, estamos aínda aí en busca do Goberno de Portugal, que por primeira vez este ano vai a estar a directora e representante da Dirección de Atelier Artes de Portugal, que vai a participar como ponente nun dos foros de inclusión que organizamos sobre a cultura como ferramenta de transformación social. E bueno, pois iso, que é a primeira vez que veñen do Goberno de Portugal, así que tamén misión cumprida, pero o ano pasado tivemos, por exemplo, a que era naquel momento a comisaria europea de cohesión e reformas en Europa, que la portuguesa, acompañounos o ano pasado ter a comisaria europea no festival, inaugurando pois unha orquesta que creamos, a Orquesta Sinfónica Galicia Norte de Portugal, con xoves de 26 municipios de España e de Portugal, e ter a comisaria europea, pois imagínate, non? Foi unha pasada. Por iso que teño que dicir que sempre me sentín con moito cariño e moi ben recibida, a verdad que é unha pasada.
Pois a pasada é escoitar como nos pos os dentes longos con este ICFEM Galicia, Portugal, Tui Valença, este festival transfronterizo. Xa tiñamos ganas tamén de falar aí, xa tivemos varios contidos plenamente na raya, xa nos faltaba tamén este Tui Valença. Fantásticos minutos contigo, Andrea González, presidenta deste ICFEM Tui Valença, que se celebra agora entre o 16 e 20 de xullo. As últimas palabras, evidentemente, polo que queiras anotar, subliñar, recordar o que che apeteza. Pois convidarvos a todos a poñer orella e vista no festival. Eu sempre digo unha cousa, bueno, sempre non, nos últimos anos digo unha cousa, cando fago a roda de prensa, a veces a facemos na pousada de Valença, outras veces no parador de Tui, bueno, vamos intercambiando. Cando digo, eu teño os meus pés en Portugal, pero que a miña vista está en España, entón, eu vexo a España, pero os pés están en Portugal, onde estou? Digo, ¿no? Porque realmente cando percibes que estamos aquí nun lugar na raya, na fronteira, temos un patrimonio aquí en Galicia, norte de Portugal, maravilloso, que temos lo que disfrutar. Eu pues, estou moi contenta de toda a xente que ven a visitar a nosa eurocidade, que ven a disfrutar da música e, sobre todo, crear este contexto de unidade, de que non hai fronteiras, realmente vivilo, é realmente unha experiencia. Bueno, pois nada, deixame moi contenta saber cando sorprendemos cos nosos concertos, dame moita continuar a organizar a próxima edición e simplemente pois convidarvos a disfrutar o festival. Festival Tui Valença, o 16 ou 20, esperamos vos aquí con moitas ganas de celebrarlos xuntos. Pois aí dito queda ese convite, agradecerche o teu tempo unha vez máis, Andrea González, unha aperta moi grande, parabéns polo teu enorme traballo, pola organización, por todas as colaboracións, por todo ese nexo galaico-portugués, eses tándens tan fantásticos que se establecen aí entre Tui e Valença, entre as dúas beiras do Miño. Obrigadísimo, graciñas, ata a próxima, Andrea. Gracias, moito obrigada. E despois de escoitarmos a Andrea, tamén tivemos a oportunidade, como non, de escoitar unha voz á portuguesa. Falamos con Pedro Guedes, o director artístico da Orquestra Jazz de Matosiños, que vai actuar, que actuou, dependendo do momento en que escoitedes este programa, nesta semana do 16 ao 20 de xullo tivo a oportunidade, como dicimos, Pedro Guedes e a súa orquestra Jazz de Matosiños tamén de actuar aí con Perico Sambit. Escoitamos o que nos dicía Pedro Guedes nesta conversa ao teléfono. Falando xa con Pedro Guedes, director artístico da Orquestra de Jazz de Matosiños. Boas, Pedro, benvido. Olá, viva, tudo ben? Tudo ben, maravilla, por nos atenderes. Estás onde? Andas polo Porto, non? Sim, estou no Porto. Contanos un pouco, antes de máis, Pedro, que é a Orquestra de Jazz de Matosiños, un pouco cal é o voso currículo, a vosa historia, como comezou aí tamén un pouco a ligarse a túa carreira profesional á Orquestra de Jazz. Sim, a orquestra existe há 28 anos. Nós começamos há 28 anos. E a orquestra começou aqui assim num bar em Matosinhos, no Heritage Café. Primeiro chamamos-nos Heritage Big Band, depois chamamos-nos Orquestra Jazz de Matosinhos, porque temos o apoio da Câmara Municipal de Matosinhos, e é isso que nós temos ao longo do tempo tocado aqui em Portugal, em Espanha, pela Europa e pelos Estados Unidos. Temos este projeto agora com o Perico Sambeato do Boreal, que para nós é muito importante, porque nós queremos afirmar a Orquestra Jazz de Matosinhos como uma orquestra ibérica de referência. E então este projeto é mais um passo nisso. No passado nós já tivemos
residência no Festival de Jazz de Barcelona, no Voldam Jazz Festival de Barcelona, durante 4 anos. Já tocamos em Madrid, já tocamos várias vezes na Galícia, que está aqui ao pé. E então é isso, temos tentado manter o máximo de comunicação aqui entre Portugal e Espanha, de forma a afirmar a orquestra como uma orquestra ibérica de referência. Contanos un pouco tamén pois, como é esa conexión con Perico Sambeat, como é esa performance, esa actuación que tendes preparada, que ofrecedes aí no festival. Supoño que xa tendes actuado máis veces xuntos. Sim, o disco foi gravado e já fizemos 2 concertos. O disco saiu recentemente. A ideia foi convidar um dos músicos que é uma das referências maiores do jazz espanhol, que é o Perico. Saxofonista, non é? Saxofonista alto, exatamente. De referência quer na Península Ibérica, quer no resto da Europa. É um músico com um cartel imenso. E então o disco consiste em música original do Perico Sambeat arranjado para a orquestra. É tudo música original dele, com o Perico a dirigir, e estamos muito satisfeitos com o resultado final deste disco, que se chama Boreal. Este programa vais escoitar pois aí prácticamente a cabalo un pouco do festival. Non sei se tendes algún espectáculo, algún detalle, algunha cousiña que mereza a pena aí destacar, recomendar un pouco da actuación. Non sei que nos podes dicir ao respecto. E esperemos que primeiro de tudo, que tenha muita gente, não é? Que o espetáculo esteja com bastante gente. E depois é isso, é tocar a música, que é uma música muito especial. O Perico tem um papel muito importante, porque ele dirige, ele fez tudo. Fez a música, dirige, é o solista principal da orquestra, e então é a demonstração do grande trabalho que o Perico faz, e que nós estamos muito satisfeitos com o resultado final desse disco. Canta xente compón a orquestra jazz de Matosinhos, Pedro? Nós somos uma orquestra tradicional de jazz. Temos 6 madeiras, vientos, temos 4 trompetes, 4 trombones, e depois secção rítmica com piano, contrabaixo, bateria e guitarra. Ou seja, somos 17 músicos. Por outro lado tamén, como ves un pouco o panorama do jazz a nivel galego, a nivel portugués, a nivel peninsular, un pouco como ves tamén o panorama en relación ás big bands? Sim, nós temos na nossa orquestra temos 2 trompetistas galegos, o Xavi Pereiro e o Ricardo Formoso, 2 excelentes músicos que fazem parte da orquestra. Nós sempre tivemos esse desejo de afirmar a orquestra enquanto orquestra ibérica. Tal como te disse, no passado já tocamos várias vezes em Espanha, e estamos no fundo agora a tentar estabelecer mais laços com as orquestras ibéricas, para ver se conseguimos ter mais diálogo e não estarmos tão separados quanto isso. Ou seja, queremos incrementar o diálogo entre as big bands ibéricas, de forma a trabalharmos juntos, já que estamos aqui assim juntos, isolados aqui no fundo da Europa, ao menos que
que tenhamos mais interação, não é? As orquestras como as vosas, Pedro, o jazz, o saxo, as sinfónicas, pensas que está de moda ou hai tantísima oferta tamén musical, tantas posibilidades de ver tantos xéneros, de escoitar tantos xéneros musicais que é moi difícil facerse un oco? Como ves a situación? Não, ou seja, o jazz não está de moda, infelizmente não está de moda. Yeah. E sim, a oferta é muito grande, mas temos conseguido ao longo destes tempos encontrar o nosso caminho e encontrar o nosso lugar, e é isso que nós pretendemos, é divulgar esta música e sobretudo esta música feita por este tipo de formação, que é uma formação clássica no jazz, não é? Ou seja, corresponde às orquestras sinfónicas da música clássica. A orquestra de jazz representa isso, representa o grande ensemble do jazz, não é? Uh-huh. E a última, Pedro, o que significa eventos como este no contexto da relación Galicia-Norte de Portugal, que pode significar actuar en Tui a ollar para Valença, actuar en Valença a ollar para Tui? Cal é o significado que tamén desde a orquestra lle dades a un evento, a eventos como este do ICFEM? Estes eventos são muito importantes e sobretudo na zona raiana, não é? Na zona de fronteira. Para nós é um prazer enorme poder participar neste fantástico festival no ICFEM, porque permite-nos estar no outro lado da fronteira e permite-nos, tal como tu disseste, olhar para Portugal ou em Portugal olhar para a Espanha, e é sempre muito importante este tipo de festivais. Uhum. Pois Pedro Guedes, fantástico traballo que está realizando desde a Orquestra de Jazz de Matosinhos. Moitos parabéns polo vosso traballo e o millor tamén para o futuro. Un abrazo. Ok, muito obrigado, un abrazo. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois máis nada, escoitamos a Andrea González, tamén a Pedro Guedes, falándonos do Festival ICFEM Tui Valença aí na Eurocidade. Esperamos que puiderades ir visitar os palcos que se dispoñen a un e outro lado do Miño neste fantástico evento. Hoxe marchamos, vamos embora cun tema de alguén, dun grupo que estivo aí tamén participando activamente deste fantástico ICFEM Tui Valença. Falamos de Millanas co seu tema Mundo. Chao, obrigado, até a próxima.